Boas noites. Benvidos unha semana máis ao noso programa de entrevistas aquí na cadena Aurea Televisión. Como podan saber, a semana pasada estive do outro lado da mesa e hoxe vou recuperar o meu posto original. E levamos 2 semanas falando de música. Tivemos aquí a María do Ceo, que nos presentou o seu último CD de Portugal a Galiza, Fado. A semana pasada falábamos deso, tamén do outro traballo musical, e hoxe vamos a ter aquí a Emilio Rúa. Boas noites, Emilio, porque este fin de semana, benvido, antes de nada, ao noso Moitas plató, gracias. porque hoxe é a primeira vez, me contabas que estabas aquí en Aurea Televisión, non? É a primeira vez, sí. É a primeira vez que estás en televisión. Bueno, Emilio Rúa vai a facer este venres, vai a dar un concerto magistral, o concerto estrela deste fin de semana aquí en Ourense, no Teatro Principal, ás 8:30. Ben, pois, repito, boas noites, gracias por acompañarnos e falanos un poquinho deste concerto. Que é o que nos vamos a topar nese concerto? Que vas a ofrecer? Bueno, pois a verdad que, boas noites tamén, nada, decir que é un concerto moi Emilio Rúa, diría eu, porque, é un tanto especial tamén, porque ese día, ademais de ofrecer as cancións do novo disco, parte das cancións do novo disco, porque este disco, Querida Alegría, engloba cancións de outros discos tamén, algún tema novo, entonces, faremos un repaso a isto todo, pero sobre todo tamén un día moi especial, porque ese día elixino non por azar ou elixir a data porque sí, porque ese día precisamente fago 40 anos. O sea que estás de cumple. Estou de cumpleaños. Un tanto celebramos, digo celebramos porque me rodeo da xente que eu quero, que me acompañou durante bastante tempo, músicos, amigos, familia, claro. E ao final, pois, elixín esta data porque, claro, evidentemente, facer 40 anos na vida dunha persona eu creo que é moi importante, non é un número simplemente. Pois tamén celebrar un pouco tamén que levo xa 33 anos tocando, empecé con 7 anos e, curiosamente este ano fago 33. Entonces, un compendio de cousas que vamos a tapar. Incluso vas a estar acompañados con amigos importantes, como Daniel Minimalia, María do Ceo, non? Sí, a verdad que é un luxo. Ao principio, cando empecé con todo isto, pois iba a facer unha cousa moi sinxela, non centrarme simplemente nas cancións miñas e facer un espectáculo no que estivera eu solo, e ofrecerlle a xente que me ten visto durante este tempo, sobre todo xente de Ourense, que me vira dunha forma máis íntima e unha forma máis visceral, que ao final a miña figura sempre será dun cantautor, por moito que me arroupe por bandas ou por músicos, que está moi ben, pero a miña figura no fondo é esa. Pero ao final funme complicando e dixen, mira, pois teño que invitar a isto. Empecé cunha lista bastante larga de amigos músicos e xente conocida que ten colaborado moito comigo. Non habría xente no escenario para todos? Non, a verdad que non. A verdad que eso tamén me halaga porque ao longo destes 16 anos colaborei con moita xente que grabou nos meus discos, artistas tamén conocidos, casi todos do panorama, digamos, galego. Pero ao final centreime nos que eu considero que tiñen que estar, que son a xente de Ourense, non? Entonces, aí xa o tiña moi fácil, que eran María, o Ceo e Minimalia. Bueno, pois, contando contigo e con esta participación, chegará ao aforo do Teatro Principal para... A ver, ojalá que se quede corto, pero esperemos que a xente responda. Eu estive buscando información sobre Emilio Rúa, e dicía un crítico musical, a ver se estás de acordo con isto, vou traducir do castelán ao galego, sei que vou dicir, a veces, entre tanto cantautor e tanta música, un pensa que xa non lle queda nada por descubrir. Entonces, chega alguén como Emilio Rúa e rompe literalmente os teus esquemas. Unha voz fantástica, cancións cheas de sentimentos, unha capacidade inmensa para a composición e a produción e un estilo absolutamente personal. Emilio Rúa é un dos máis destacados cantautores que podemos escoitar no noso país. Isto dicía atopei no internet dun crítico musical. Pois a verdad que bastante bonito que dice. Normalmente as críticas non suelen ser tan positivas, me imagino, pero cando recibes unha boa crítica, pois tamén é un halago, non? Porque no fondo eu tamén son da opinión de que un crítico non é máis que un músico bo, non? Que leva dentro. Ten que ser moi coherente co que di, para ben ou para mal tes que aceptalo, xa unha boa crítica ou unha mala. Pero eu intento facer a miña profesión o mellor que sei, o mellor que podo, o que me enseñaron, digamos, o meu pai, o que me enseñaron ao longo da vida moitos músicos. Entonces, eso intentei un pouco unha maneira plasmalo. E ao final tratas un pouco de escoitar o que un leva dentro, non é nada máis. E que alguén che diga cousas como esas, pois eu creo que é un piropo moi bonito, a verdad? Bueno, despois certifiquei isto escoitando vídeos, viaxando por a rede con distintas interprencias túas, estou totalmente de acordo. Totalmente de acordo con eso. Que significa para Emilio Rúa o grupo Concorde Atenea?
Pois significa moitísimo, significa o comezo de todo, prácticamente, porque con Coratenea era o grupo que formou meu pai, comigo, os meus 4 irmãos maiores, e claro, estuvemos moitos anos recorrendo todas estas terras, e foi unha base pois fundamental para decidir, e sobre todo ter claro que o meu camiño era a música. Claro, empecé con 7 anos, imagínate. Que és o máis pequeno do grupo. Claro, pero bueno, éramos pequenos todos, os meus irmãos tamén, pero claro, con 7 anos, pues, bueno, xa me puxen as pilas dende o momento, así. Entonces aí foi unha base moi boa, pues, recorremos aldeas, villas máis grandes, pero ao final o que che enseña iso é a relación ca xente, pois subirte a un escenario, non perder o medo, porque o medo sempre o tes, ou ese respeto, sí, ese respeto, sí, porque sabes que te vas a enfrentar a algo sempre novo, non? Significa moitísimo, de todos os teus irmãos, cando deixas o grupo e empezas xa en solitario, empezas a compoñer xa non estando co grupo, de todos os membros da familia fuches ti único que digo paso, ou houve algún conato máis de algún dos teus irmãos? Realmente fun eu, si cando deixamos o grupo con 15 anos, deixámoslo todos dunha estacada, porque, bueno, os meus irmãos foron crecendo tamén, fomos crecendo todos, evidentemente, pero bueno, a facerse máis maiores, cada un decidiu unha vida diferente, claro, empezamos moi novos, e tamén iso pudo ser motivo de que tamén nos cansáramos, non? Aínda que no fondo non estábamos cansados, o pasa que, claro, tes outras inquietudes, ou cando cumples certas edades, pois, claro, queres outras cousas, non? E, claro, con 15 anos, para min, se me dixeran continuar no grupo, continuábamos hasta... O sea que, entonces, eu tiña unha dúbida de se ti deixaras o grupo para empezar a tua carreira en solitario, foi que a propia circular da vida, o transcurrir da vida, foi facendo que cada un fora tomando un camiño, non? Claro, tomamos cada un camiño. Entón, te quedaches só? Sí, ao final eu seguín estudiando, claro, porque nos combinábamos os nosos estudios co traballo de Braue, puentes e festivos e invernos, cando había que tocar tamén, navidades, fins de ano, entonces, claro, seguín tocando, digamos, na miña casa, compondo, empecé a compoñer xa máis en serio, bueno, estuve estudiando tamén, e claro, foi cando tuve a primeira oportunidade, pois xa me lancei, a verdade. E foi a través de empezaste a dar pequenos concertos, e foi cando che xurde a posibilidade de gravar un disco. De gravar o primeiro disco no 2000. No 2000, ese homónimo de Emilio Rúa, non? Ese disco. Ese disco, os discos, os traballos musicais, é como o primeiro amor, gárdase sempre un gran recordo, ou que che queda dese disco? Pois, home, sempre gardas. Eu creo que calquera músico que faga o seu primeiro disco non olvidará nunca na vida, nunca. Porque, por moi malo que sexa a veces tamén o disco, pero nunca olvidará, porque aí, eu, por exemplo, no meu caso, foi o comezo de todo tamén, digamos, discográficamente, e claro, aí, conocín xente moi boa. Xa che acompañou Uxía? Sí, aí xa colaborou conmigo Uxía, foi unha canción que non a pensei para ela, pero ofreceronme que si quedaba ben na bodela, dixen, pois probamos, e ela foi Uxía, e despois dese disco, ela estuvo nos meus discos seguintes. Tamén digo os críticos que nese traballo recoñense sonidos de Poe, que hai tintes latinos, melódicos e moito sentimento. Ti eres un cantautor con moito sentimento? Hombre, eu considero-me que sí, a verdad que eu intento plasmar a miña vida desa maneira, sempre, con sentimento. Sempre caigo no mesmo error, que é ser o mellor sensible demais en moitas cousas, pero eu creo que iso é importantísimo para facer cancións. Un cantautor é distinto a un intérprete normal, ten que ter esa alma de poeta, ten que ter algo máis que un intérprete de música. Eu creo que sí. Creo que un cantautor... É unha sensibilidade especial tamén. Hombre, vamos a ver, claro, aí xa cada un sentirá da súa maneira, non? Pero, bueno, creo que tes que ser moi sensible a moitas cousas. Esa sensibilidade é o que te fai un pouco... Ao mellor ser o que decían eso, ser un tanto diferente, non? Claro, eso ao final plasmase nas cancións. Eu intento selo na miña vida, no meu día a día, e prefiro non perder nunca esa sensibilidade. É verdad que bueno, vas afastando un pouquiño dela pro día a día ou pro mundo no que estás vivindo, pero é moi importante que conservemos a sensibilidade para poder descubrir, sobre todo, novas músicas máis cercanas á xente, máis naturales, non músicas tan enlatadas ou tan artificiales. Entón, eso é moi importante para que a labor de músicos ou cantautores siga estando aí. Ao final sempre estará, porque unha guitarra, unha voz, un piano, é o que é, non hai nada máis.
Ese primeiro disco abreche moitas portas, dá moitos concertos, vas ás televisión de Galicia, visitas televisións, e ademais permíteche cantar ou participar con Ismael Serrano, Pedro Guerra e Mercedes Ferrer. E tamén te leva a través do Instituto Cervantes a Inglaterra. Tamén, a verdad que sí. A Manchester e a Leeds. Sí, sí. Como foi esa experiencia? Como xurde todo eso? Porque non é normal que un cantautor, incluso con unha lingua cantando en lingua galega, se poda, a través do Instituto Cervantes, que é un instituto que promove o castelán, que te leve, que vayas a Inglaterra. Como foi esa experiencia? A verdad que, pois, a verdad, xa fai tanto tempo que ni me lembro moi ben como saliu a cousa. Daquela estaba con unha empresa que levaba todos estes temas, non? Delegaba todo neles. Apareceu así. Me imagino que foi a través de algunha oferta que lles enviaron. Entonces, bueno, interesouselles. A verdad que foi unha experiencia que nunca olvidarei, porque foi chegar ao Instituto de Cervantes de Manchester e Leeds, que son preciosos. Teñen unhas salas para dar conferencias que son espectaculares. E claro, de repente verme ali ca miña guitarra cantando para a maioría de xente inglesa que falaba español algo e non tiña idea de galego. Sí, sí, pero foi unha experiencia inolvidable. A verdad que, claro, para min eso xa foi dicir, a verdad que dá gusto empezar así, non? Hasta o 2004 estiveches ligado á empresa discográfica ese, non? Estuve en 6 anos aí un pouco atado, como que un pouco perdido. Porque días informacións que no 2004 rompes contrato ca túa discográfica e tomas un camiño diferente. Te presentas en Murcia a un festival de cantautores e ali tes un grande éxito. Pois sí. É onde tomas conciencia de que cantando en galego podes salir da nosa comunidade e chegar a outros sitios? Sí, eu tuve no claro xa co primeiro disco, sabes, eso de cantar en galego, salir fora, que era posible. Porque no primeiro disco é curioso, porque me ofreceran gravar parte en castelán e parte en galego. Eu, pois, o primeiro que dixe, se vamos a gravar un disco con cancións en galego, pois, fago o posible para ter as 12 cancións en galego, e así foi. Porque eu vin clarísimo que o idioma non é nunca unha barreira. As barreiras pómolas nós, pómolas a xente, pómolas os medios de comunicación. É menos coa música, vai. Sí, e sobre todo, moitas veces as empresas ou as radio, fórmulas, todas son as que poñen estas trabas. Despois, curiosamente, no 2004, cando rompín xa con todo isto, me aventurei a presentarme a un concurso que tampouco lembro moi ben que mo aconsellou. Foi en Murcia, ali, no? Sí, en Ceutí. A verdad que era un certamen, Cantigas de Maio, que era un certamen moi importante dentro do panorama nacional. Te hecho un éxito importantísimo. Foi algo inesperado para min, porque foi chegar a un certamen no que pasaron figuras prestigiosas. Sobre 200, había sobre 200 previa. Na previa había 200. Era unha cosa increíble. Era todo de cantautores, lógicamente. Sí, todo cantautores. Daquelas estaban cantautores que hoxendía están no panorama nacional moi reconocidos. E claro, de repente, un cantautor en galego, eu vi a miña proposta moi sencilla, o que digo que non me acordo moi ben que me recomendou, porque eu era anticoncursos, anticertámenes, pero comentaron, me dixen, daí un pouco, e dixen, pois mira, enviamos. Sí, era un cambio tamén, non? Sí, sí, no que estamos facendo hasta ahora. Efectivamente, era un cambio porque era pasar como, digamos, do mundo profesional aquí en Galicia, pois a volver outra vez a intentalo, pero dime conta de que o mundo do músico e do artista sempre é empezar de cero. Gracias a ese concurso, pois mira, tive un éxito, a verdad que moi importante, o que me deu un recoñecimento máis. A verdade é que se percibe que cada salto que dabas abríache novas portas, porque o primeiro disco che abriu todas as posibilidades, este novo certamen che volve a abrir grandes portas, o sea que vas deixando huella onde vas pasando. A verdade que sí, a verdade que é curioso, aparte deste certamen de Ceutí correus a voz de que había un galego que cantaba en galego que ganara este concurso, que, entonces vi máis concursos, e fun a outro concurso, non fun nunca máis, que foi en Elche, no 2005, tamén creouse un bo revuelo porque non por nada, porque é curioso, deron o premio de público non me deron ningún premio máis, pero o premio do público foi para mí. Que é o máis importante, ao final sí, pero houve moita polémica nese certamen ese ano porque moita xente esperaba que levara o premio, eu tampouco mo esperaba porque hai xente moi boa, pero levei esa satisfacción. E o seguinte ano, 2016, volvín a presentarme e dermo o primeiro premio. Pero no 2006 xa sale Vida Mía. No 2006 sale Vida Mía. Gano ese premio en Elche, de Jóvenes Cantautores de Elche, e seguidamente xa entro a gravar Vida Miña, un disco moi diferente ao que tiña feito hasta agora. Claro, foi unha experiencia tamén moi gratificante porque de repente encontrome para min un dos mellores estudios que hai en Galicia, gravando un disco cunha produción moi potente, e claro, eso para min supuxo dicir, isto xa vai en serio, non? Porque ademais volven a dicir os críticos musicales que este disco supón tamén un antes e un despois de Emilio Rúa.
Sí, está claro que sí. E din os críticos sí, musicais. é certo, porque ao final sí que foi non unha aposta, porque eu facía o que a mí me gustaba, simplemente foi decir, pois mira, vámoslo facer así, non? O que sí é importante que foi, en todos esos anos que estuven aí do primeiro disco a este segundo, pois eu estuve escutando moitas músicas, sobre todo, pois escutando música tradicional galega tamén. E curiosamente, pois, con este disco eu enviámoslle unha canción que é a Saia Carolina, unha versión que fixen para el, que é totalmente diferente a todo o que había feito hasta ahora pois, na música galega tradicional. E claro, enviamos a discográfica madrileña que conocía un tanto que era o folclore galego, non? E ao terceiro día, cando enviamos esta canción, nunha maqueta moi sencilla, que era guitarra e voz, pois o terceiro día xa estaban en Vigo, en un avión apareceron ali, temos que gravar o disco, porque esa canción, si tes máis como esta, vamos a elo. Na música tradicional galega temos melodías que dan moito show, verdad? Sí. Que podemos traballar con ele, e cada un de vos ponlle o seu estilo personal. E parece unha melodía totalmente distinta. Falamos de Saia Carolina, falamos de moitas interpretacións de cancións típicas da vida, non? Sí. E vese que a interpretas ti, María Ocea tamén interpretou algunha neste de Portugal a Galicia, e son versións totalmente distintas, pero co estilo e co sentimento de cada un dos intérpretes. E iso é dunha gran riqueza, creo que eu, para o folclore noso é dunha grande riqueza, non? Sí, desde logo, eso é inacabable. Mantemos vida esas obras, que ademais damos selo personal a vos. Mira, fai un ano pasado, tocando aquí no auditorio en Ourense, había 900 nenos, non sei, das escolas católicas, e convidaronme a tocar, digo, que lles vou a tocar precisamente? Cancións miñas, cancións máis populares. Empecé cantando cancións miñas, pero depois pasei aos temas populares, versionados como os fago eu, e a verdad que foi un tremendo éxito, porque cada paso me dicían, non sabes esta, tal, e tiña que cantarlle, por exemplo, a de por o río abaixo vai, ou cosas así, diferentes. É moi bonito eso. De la chica de ayer, cunha versión totalmente distinta. Totalmente distinta tamén. E moi sentimental, con moito sentimento, non? Sí. Por iso digo que o cantautor diferenciase moito dun intérprete normal. Non pode ser un intérprete normal, porque ten que pôr sentimento, xa non só a hora de compoñer, digo eu, sino a hora tamén de cantar. Claro, eu creo que sí, aí tamén é un pouco onde radica a mellor a diferencia duns a outros, non? Ou non sei, pois a calidade incluso tamén, non? É importante que cando un se exprese, pois tente ser, o que te dicía ao principio, ser un mesmo, iso é importantísimo. O primeiro que eu creo que hai que facer na música é escoitarte a ti mismo. Escoitar, hai algo dentro, se eres músico, se o levas, que está aí, e ten que sair por algún lado. E iso é o que te diferenciará dos demais. No 2009 sale Interior. O Interior que é unha homenaxe ao teu povo. Estuve buscando o teu povo aquí en internet. Vendas da Barreira. Vendas da Barreira, puxeme en Google Maps. É dicir, por moi coñecer o povo de Emilio, estuve buscando ali, navegando en Google Maps. É un povo pequeno. É un povo pequeniño. De Ríos, non? De Ríos, sí. Hasta cando estiveches vivindo ali? Pois estuven hasta os 20 tantos largos. Iba a Seviñas? Sí, vivía na casa dos meus pais, bueno, sigo indo ali moito, xa non tanto como eu quixera, pero estuve moitos anos, non daban botado a fío da casa, pero bueno, eu nunca tuve ese prexuicio, porque a casa dos meus pais sempre será a miña casa, na miña casa sempre foi así, os pais nunca foron de botar os fillos fora. Entonces, eso en realidade é unha homenaxe á terra, interior da nosa comunidade galega, a todos os povos. Sí, tanto interior como destino sur son homenaxe á provincia de Ourense. E que tratabas de expresar nese disco? Que cantigas? Pois, curiosamente, mira, dentro dese disco de Interior hai un poema de Manolo Rivas que lle puxen música, a él encantoulle, dixome, sí, utilízalo para o que queiras, pero curiosamente a él a canción que máis lle gustou do disco foi precisamente a de Interior, a que dá título ao disco, porque viu moita poesía dentro desa canción, porque é unha canción que fala de todo o contrario, fala do noso interior como a retrospectiva ou a introspectiva, non? Que é de vir desde o mar hacia dentro, non? Fago, digamos, unhas metáforas aí, comparando o mar cos campos, bueno, simplemente o que quero decir é que o interior noso é tan grande, tan inmenso, que nin nos o conocemos, non? Volvo a reiterar o mismo do principio, a música está dentro de nós, a paisaxe que temos na nosa terra está dentro de nós, nós nin sabemos o que temos dentro. Moitas veces eso é unha pena non sabelo, non? Eu dime conta claramente que a nosa terra, a nosa xente, a nosa paisaxe é inmensa, e con esa inmensidade é a que quero transmitirle aos demais tamén.
Bueno, no 2011 chega o traballo compartindo con Carlos Caneiro, despois de ti, a Chuvia. O estreno fixesto en Santiago ou no principal? Eu vin... A ver, non me acordo moi ben, creo que foi en Santiago. Pasan tantas cosas que ao final... Dicen os críticos tamén que se juntaron dos artesáns, o artesán da poesía e o artesán da música. Ese libro, disco, estaban con poemas de Emilio Caneiro. Costouche moito versionar, de poñerlle a música? Pois, ao principio, mandoume un poemario moi extenso, eu lino por encima e aparqueino, porque isto é difícil, aquí esta poesía é complicada. Pareceume espectacular a poesía, pero despois había un tempo, eu creo que a veces a iluminación que che venga así de repente e dices, vou a pararme con esta, a ver. Empecé a ver claramente, foi como cando parece que nas películas ven estas cosas de ficción, que parece que xa todo está, empezas a ver unha cosa e música, pois foi así, empecé a collín a guitarra, collín os poemas, podes asegurar que en 3 días tiña 22 cancións, 22 cancións que non estaba en código eu porque a letra non é miña, eu hasta ahora estaba acostumbrado a facer cancións, pero a veces adaptar tamén a letra doutros, a tua música tamén a veces é complicado. Xusto, e podes asegurar que desas 22 cancións, as 22 as canto como se foran totalmente miñas. Saírome tan facilmente, encaixei todo tan ben que prácticamente as sei de memoria. Eu son moi vago e moi malo para arder na memoria as miñas propias cancións, as letras. Xa me levo o meu atril que as miñas partituras porque non me aclaro. É un problema xa que ven de atrás, pero curiosamente con estas cancións non me pasa eso. Están tan interiorizadas e tan... non sei, saíron tan... Colléchelo como se dice a peito o traballo, non? Pode ser, sí, foi unha cousa moi curiosa, porque en 3 días tiñas cancións, graveinas así, tal, enseñei a Caneiro e dixemos, venga, temos que gravarlo como sea, porque son moi boas, e a verdad, creo que é un traballo que é unha pena que non se escoitara máis ou que non se indagara máis nel, porque hai cancións moi boas, a verdad. No 2012, Destino Sur. Tamén. Moi pouca diferencia, de 9, 11, 12, foi un traballo de produción, porque ademais e a mí me chamou porque estuve escoitando cantigas de cada un deles, totalmente cosas distintas. Porque a veces os cantautores, incluso os autores, son reincidentes no mesmo temario cando escoita, pero no teu rompes totalmente distinto, dun disco a outro é totalmente distinto, e contraste con contras totalmente distintas. Nunca farei nada igual dun disco a outro. Diceste que aquí defendes que o sonido, unha relación entre o folk americano e o folk galego. Como defendes ti esa teoría? Pois é moi fácil, porque, mira, eu considero que hai instrumentos que se utilizan aquí na música folk que son totalmente americanos. De feito, a música americana utiliza instrumentos que non foron feitos ali, foron de unha maneira ou doutra readaptados ali. Está, digamos, a mandolina, o banjo, todos os instrumentos veñen de Europa, ao final, con todo isto da... Que van de Irlanda, foron de Irlanda moitos deles. Eu penso que sí, eu non son erudito neses temas, pero creo que non fai falta ser moi listos para saber, por exemplo, que o primeiro fabricante de guitarras acústicas, que foi Dean Martin, chegou a Estados Unidos emigrando de Europa. El, curiosamente, construiu as súas primeiras guitarras en Estados Unidos, aquilo foi un boom, pero antes del, en Europa xa se fabricaban guitarras con cuerdas de aceiro. Hoxe en día hai grandísimos prestixiosos luthieres europeos que fan guitarras moi boas, pero claro, el foi o primeiro e foi o que deu a fama, non? Quero dicir con isto que aí hai moitas similitudes, non só neso, sino na música folk e a música popular americana hai moitas cosas parecidas ás nosas. Entón, eu vin claramente unha unión, non solamente unir a música galega ca música, digamos, brasileira, que tamén ten moitas similitudes, sino que aí había un campo aberto. De feito, o primeiro disco do ano 2000 foi moi Emilio Rúa, un disco máis pop, latino, con tintes, sí, roqueiros, algúns, canción de autor. O segundo disco, Vida Miña, era un disco moi de cantautor, pero con unha clara vinculación á música jazz, á música soul. Entonces, claro, xa era diferente. Logo, Interior, pois foi claramente un alegato á música galega e brasileira, porque de feito a produción foi feita con un brasileiro, e foi claramente intencionado, non? E logo este disco, Destino Sur, é todo o contrario. Tirei un poquinho máis arriba, aí vin claramente tamén un filón que eu creo que claramente se ve nese disco, hai unha produción moi americana. E chega no 2016 Querida Alegría. Querida Alegría, ao final... Que é Querida Alegría? É unha recopilación tamén de temas versionados novos? Hai un pouco de todo. Quixen facer un disco
quizás máis centrado nas cancións e non tanto na produción. Hasta ahora fixera discos que as producións eran moi boas, moi coidadas, bueno, a veces máis do que quixera ou a mellor non, porque un sempre quere facer producións os máis bonitas e potentes e caras posibles, pero moitas veces non é así, non? Eu non me podo queixar en ese sentido, porque sí que sempre contei con moito apoio técnico e bueno, non só económico, pero sobre todo técnico para facer estes discos que están moi ben. Pero para este disco quise facer todo o contrario, porque bueno, me apetecía facer algo máis, como dicía, máis visceral, algo máis, incluso quitando prexuicios, non, nas producións, porque moitas veces, cando faz un disco, querelo facer o millor, non? Sempre. Céntraste, pois, onde un estudio que sea millor, onde podo facer con estes músicos que son... Esta vez quixen facer todo o contrario a eso, todo o contrario. Quixen facer algo que fora máis parecido ao que fago eu, non? O que fora máis, digamos, transparente posible. Entón, o que fixen foi coller algunhas cancións que tiña medio gravadas, vestinas con pouquiña cousa, graveinas moitas casi todo en casa, aproveitei algunhas cousas que xa tiña gravadas noutros estudios, fixen un disco moi personal. Creo que está fora desos prexuicios de facer unha produción cara, pero que se vexa un pouco, pois, non sei, a intención do que son eu na música, non? Que é máis que nada a simpleza, é unha música moi sencilla, non, no fondo. Falábamos fora de cámara que xa está o próximo disco. O próximo disco está en marcha. Porque como non atopei información del, vas nos ter que dar ti a información, porque todavía non sei ao mercado. Bueno, evidentemente... Danos a primicia esa. Xa tes título para o disco? Diremos que de duetos. A palabra duetos ten que levar. E a verdad que vai ser un luxazo poder facelo, e esperemos que sexa pronto, porque a produción ten que empezar xa, porque, bueno, eu levo xa tempo traballando nel, é un disco moi curioso, porque, aparte, son cancións totalmente diferentes tamén as que tiña fito hasta ahora, vai ser en galego e castelán, o curioso, pois, vai ser con xente moi conocida do panorama nacional, non? Falamos de Víctor Manuel. Falamos de Víctor Manuel, que foi o primeiro que nos confirmou dende o momento xa o ano pasado, cando lle enviei o tema, pois xa quedou... Realmente quedou prendado, porque lle gustou moito, e a proba foi esa que me invitou a cantar con el no Luar, a cantar na súa xira en Santiago de Compostela, bueno, son... Cando teremos xa no mercado que salga quentillo como ordón? Pois non o sei, a verdad que... Para regalar en Navidad, estará para regalar en Navidad? Ojalá estivera, non o sei, xa o malo de todo isto, porque, claro, imagínate, artistas como Víctor Manuel, pois claro, imagínate ter 14 artistas así, dese nivel. Hai que coordinar todo eso. Hai que coordinar todo eso. Primeiro hai que gravar todas estas bases, gravalas ben, para que sonen como eu quero que sonen, como un bo productor, e que sexan, bueno, temas redondos, non? Que sean potentes. E logo, pois claro, por de acordo a toda esta xente. Ao final non sei onde acabarei grabando, si o miro en 14 sitios diferentes, 14 voces en... Favorecendo un poquinho o traballo a eles. Claro, e sobre todo o que é moi importante é verte cara a cara cun artista que vai cantar contigo para coñecer o tema non só de oídas cando yo mandas, sino o que funciona, por exemplo, con Víctor Manuel, o tema tiño moi escuitado, pero ata o momento que o cantamos xuntos, non sabíamos nin os dous realmente como tiña que ser. Aí é onde se ve ao final, entonces iso vai levar moito traballo, a verdad. Bueno, pois a cuestión da visita de Milo Rúa, aparte de coñecer a súa traxectoria musical e ver que cada disco é totalmente diferente e que en cada disco pon a súa alma e o seu sentimento, estamos aquí, ademais de presentarnos a súa traxectoria musical, para falar dese evento que vamos a ter o venres. E agora, deixe que fagas a invitación aos ourensáns. Empezamos e volvemos a cerrar o ciclo, o bucle, co tema que nos trae hoxe, que é este concerto magistral que vades a ter no principal. E iso que seas ti o que invites aos ourensáns a que vayamos todos o venres. Pois agradezco xo nada. Desde a cámara, fai unha invitación. Pareceme máis bonito que poder dirixirte a toda a provincia de Ourense, poder dicirlle que simplemente que agradecería que este día 11, viernes, ás 8:30 da tarde noite no Teatro Principal de Ourense acudiran a un concerto bastante especial, sobre todo porque fago 40 anos da miña vida, e sobre todo porque
o que máis me gusta, e creo que me gustará sempre, é poder acercar a miña música pois a xente de Ourense, porque ao final é de onde eres, é ca xente ca que vives, ca que compartes o día a día, e iso é moi importante, e sobre todo que a tua xente este ao teu lado, pois eso non, ao final non ten precio. Por eso vos convido a todos a que vos acerquedes, a acompañarme nesa noite, que vos apuredes, que aínda quedan entradas, pero bueno, que se esgotarán pronto. Espero que sí, nada, que estades todos invitados a acudir. Pois para nós foi un placer. Levo escoitando moito tempo a Emilio Rúa, escoitando cantigas, pero non tiña a oportunidade de coñecerte. A verdade é que o coñecerte transmites esa sensibilidade de cantautor. Repito, para mí foi un placer coñecerte e facerche esta entrevista. E invito, pois tamén eso, a que pasen este verres por o Teatro Principal, porque se vai a ver un concerto totalmente distinto, máis é o concerto estrela deste fin de semana aquí en Ourense. E a data, e o día, e o tempo tamén, este tempo así frío para recollerse nun local acolledor, escoitar boa música, penso que é un tempo. E o teatro é moi bonito para facer algo así, a verdade que sí. Ben, pois, invitándoos a ese concerto, desexámoslle que pase unha boa noite, e un bo fin de semana, e un saúdo, e vémonos aquí a próxima semana. Cando penso que te fuche, sombra que me asombras ao pé dos meus cabezales, tornas facéndome mofar. Cando imagino que se irá, no mesmo sol te me amor y eres a estrela que brilla, y eres o vento que zoa. Si canta, es ti que canta. Si llora, es ti que llora. Sombra que sempre me assombra. Que mil séculos pasen e as 4 estacións do ano interminablemente. Amareite, aínda que se separen os nosos corazóns e os lazos que os unen. Amareite, días e noites. Amareite, hoxe e sempre. Amareite cegamente sen cansarme, aquí e agora. Amareite,
que a verdade por diante, porque por nada deste mundo eu quixera perderte. Amareite, aínda que todo remate, máis alá da propia vida e da mesma morte.